Galicia nas últimas horas, 30 seguen Os activos. incendios que lle afectan a Galicia deixan casas queimadas. 11 persoas participaron na manifestación que este mediodía percorreu as rúas de Santiago para clamar lumes nunca máis. Ano a estrela volve a radiar, as copas agardando, sentindo a chama pasar. Malditos os que queren a nosa terra acabar. Detrás de todo isto ouro e prata voarán. Favorece a uns poucos, desgracia para todos os demais. Faremos de fronte, lumes nunca máis. O pobo galego ten a forza na man. Faremos de fronte, lumes nunca máis. O pobo galego ten a forza na man. Non hai montes, nin animais, nin natureza. Só poñen sementes que lles enriqueza. Arrancar de raíz a mala erva, non parar de salvar a nosa terra. Favorece a uns poucos, desgracia para todos os demais. Faremos de fronte, lumes nunca máis. O pobo galego ten a forza na man. Faremos de fronte, lumes nunca máis. O pobo galego ten a forza na man. O foco no monte sempre quere gañar. O foco labrego loita sempre polo noso lar. Que nos queceu no inverno e deunos sombra no verán. Que nos deu alimentos e deunos aire para respirar. Que nos queceu no inverno e deunos sombra no verán. Que nos deu alimentos e deunos aire para respirar. Faremos de fronte, lumes nunca máis. O pobo galego ten a forza na man. Faremos de fronte, lumes nunca máis. O pobo galego ten a forza na man. Nunca máis. Faremos de fronte, lumes nunca máis. E hoxe é todo business. Benvidas, benvidos ao Bar da Cantina. Corremos kilómetros
enteiro. Que tal? Como estamos? Como está todo o mundo? Boa noite. Aquí estamos unha semana máis, esta vez a golpe de martes por uns problemiñas de compatibilidade que tiñamos onte. Pero aquí estamos, golpe de martes, 9 da noite, benvidas e benvidos a todo o mundo, e benvidas e benvidos Milito, que tal? Boa noite. Hola, moi boa noite, Darío, moi boa noite a todo o mundo, pois aquí estamos unha semaniña máis, xa se vai achegando pouco a pouco ese final de tempada, xa nos metimos de cheo neses últimos 10 partidos que o Sabio de Hortaleza xa decía que eran claves no fútbol, e nunca millor dito, neste caso, porque só hai que botar o ollo a clasificación, pero bueno, vimos creo que un puntiño que ahora o analizaremos bastante bo, vendo o que pasou o domingo no Principado e nada, a seguir e moito a UPA enteiro. Exactamente. Aquí está aquí con nós tamén Carlos de Inglaterra, boa noite. Boas, Darío, boas, Milito. Pois, sí, a golpe de martes esta semana, botando un pouco a vista atrás, aquí realmente non fai falta, pois, tirar da perspectiva que che dá o tempo, non? Seguramente todos ao término do partido o domingo estábamos bastante contentos co puntiño, non? Co empate, visto o contexto e visto como Andorra nese rush final, pois en varias ocasións estivo a piques de perforar a meta de Diego e de conseguir o segundo gol, así que, bueno, un empate meritorio, penso, nun campo difícil, e nada, a intentar facelo bo. Falaba antes con Milito de récord, non? Que este empatiño, pois, a perspectiva que pode resultar boa si conseguimos sumar de 3 o domingo contra o antigo Celta turista. Exactamente. De eso falaremos dese empate en Andorra, falaremos, como non, do derbi do domingo ás 7 da tarde, un horario que nos encanta, ante o Celta Fortuna. Que golfos sois. E falaremos tamén desa sección novas que sempre ten a súa chicha. Así que nada, se queredes arrancamos con ese empate en Andorra. Como dato, creo que, non sei se me podes corregir, se é así, pero creo que teño 2 datos. A primeira vez que o Alenteiro viaxa en avión, pode ser? No desplazamento? Cando? Este ano? Na historia. Alguna vez viaxou en avión? O ano pasado, cara a finais de tempada, tamén viaxou. A Barcelona, pode ser. Non recordo cal, pero sóname. Creo que o día de Cornellá, me parece. Sí, ahora ves na cabeza, sí. Soname o día de Cornellá. Pero o dato de primeiro partido oficial fora do país, o sea, do Estado español, pode ser que sea o primeiro, Milito? Oficial, sí. Oficial. Hai que Oficial. matizar. Hai que matizar. Pois sí, seguramente que en partido oficial, pero que nunca debe salir da Como non pude ver península. o partido, teño que dar este tipo de datos, Milito. Ben, aí facendo os deberes, así me gusta. Sí, bueno. Pero máis alá, gústame como rectificaches, Darío. O primeiro dixaches do país, pero eu iba a dicir que máis alá da canda do Padre Nuevo xa temos xogado algunha outra vez. Eso seguro. Pois sí, bueno, eu penso que sí, que estás no certo, a lo menos en partido oficial. Pois partido que bueno, que non sei moi ben como comezar. Chegábamos a un campo moi complexo, a verdade, un campo moi difícil, un campo onde xa nas primeiras imaxes, antes de disputar o propio partido, facía moito fincapé ca cámara, non? No barrizal que estaba creando, sobre todo nesas líneas de banda, aparte das imaxes de Piqué paseando pola tribuna do Principado, que estaba ali vendo o partido. E nada, pois un encontro do que eu agardaba algún cambio, quizáis máis. Dábamos a alineación
unha hora antes do partido e contábamos quizáis con que non xogara Baselga porque tampouco habíamos tido noticias dela, aínda que sí que había subido fotos, non, o día anterior, como que viaxaba, porque evidentemente pois nós non temos acceso ás convocatorias, bueno, nin nós nin ninguén, porque non as sube directamente o Club Deportivo Arenteiro, pero bueno, como outros tantos equipos. E quizáis, pois, agardábase que salira o mellor de inicio en Ole en punta, Pas cunha banda e quizáis Cuéllar xogara de inicio. Non foi así, xogou a Selga, e creo que, non sei se despois iremos falando delo, pero creo que foi unha salida moi mala de Club Deportivo Arenteiro, non se acabou de topar cómodo no terreo de xogo. Ese penalti creo que, evidentemente, pois, aínda por encima, certificou ese mal inicio, non? Que despois debatiremos se vos parece penalti ou non vos parece ou que. E creo que o Arenteiro eso, creo que lle costou 15 minutiños entrar no partido. Cando entrou xa iba perdendo 1-0, pero sí que penso que os últimos 15, 20 minutos da segunda parte foron bastante bons, da primeira, perdón. De feito, aí é cando chega esa gran xogada de David Ferreiro abrindo a Pascu, e Pascu cun pase acertado, pois topa a Baselga para perforar a meta rival para pôr o empate, un empate que chegaba antes do descanso, e que creo que foi moi importante a postre, porque o mellor cun 0 o partido cambia bastante. E tras a reanudación, creo que o partido queda un pouco sinalado e debatiremos tamén sobre elo, dese doble troco que a min pois non me acabou de convencer, non? Sobre todo a vista do resultado, que claro, sempre valora unhas cousas, pero creo que baixo o meu punto de vista ou no maneira de ver do fútbol que pode ter Raúl, sorprendeume moito que modificase así desa maneira a defensa nesa segunda parte. Quizáis podíamos comentar, non? Quizáis pola tarxeta amarela de Jordan, pero cambiar tanto a defensa creo que perjudicou moito o equipo. Creo que sufriu moito, xa estaba sufrindo ya un pouco, non? Na banda esquerda, pero creo que sufriu todavía máis Simón Liuca na entrada. Creo que todo o perigo, ou case todo o perigo que fixo Andorra dai ao final do partido entrou por esa banda, e tuvimos a sorte que noutros partidos non tivemos de topar os disparos rivais con nosa madeira, e creo que o cóctel todo de todas esas cousas fixo que, aínda facendo creo que non foi un mal partido do Club Deportivo Arenteiro, ni moito menos, tuvo moitos tramos ou varios tramos bons de partido, pero creo que, como falaba antes con Carlos, creo que o punto dámolo por bo. Creo que, sobre todo, vendo eses últimos 10-15 minutos onde sí que é certo que despois dese doble córner e unha falta que tuvo aí o Arenteiro preto da área do Andorra, creo que non xenerou máis ata que pitou o final do partido, que sí que había incluso trazas de que o Arenteiro che daba a sensación de que podía levarse os 3 puntos, pero vendo esos últimos minutos onde disparou non sei se hasta 2 ou 3 veces o longueiro Andorra, podemos perder o partido. Entonces, punto que sabe a victoria e sobre todo se o materializas o domingo na casa frente ao Celta Fortuna. Sí, bastante de acordo en liñas xerais co que di Milito. O comezo do partido pois foi bastante malo, en ese aspecto pois pode ser paradóxico, pero o gol en contra pois viunos ben, non? Porque parece que o equipo despertou ou pillou outra marcha, comezamos realmente mal. Eu penso que non hai moito que debatir co penalti. Si non me pareceu penalti o agarrón penso que foi a semana pasada, non? Sí. Nunha acción que podía decantar o partido a favor nosa contra a Ponferradina, pois este aínda é menos penalti. Non sei, penso que é equivocación do flagrante do Trencilla, bueno, non hai moito máis que facer a partir de aí. Pois na primeira parte pois o equipo ten aí uns minutos, especialmente chegada a mitade ou mediada o primeiro tempo, pois aí o equipo plántase mellor no campo e bueno, pois nunha acción individual de Ferreiro, que xa antes desta xogada pois estaba moi activo, como sempre sinalamos, pois
deixándose caer nas dúas bandas, vindo a recibir, pois xogando un pouco, aínda que no 4-2-3-1 se lle suela atribuir a posición de media punta, pois é un pouco máis un electrón libre, non? Digamos, un libro adiantado no campo e fai unha acción magnífica cruzándose do flanco esquerdo ao flanco dereito e nada. O servicio de Pascu pois empurra o Baselga, que volve a ver porta, un 10º gol, penso, do dianteiro zaragozano esta campaña, moi positivo que volve a ver porta despois de un mes sin marcar, e despois na segunda parte, pois o comezo sí que penso que foi máis igualado, e de feito nós pois tamén temos aí un par de oportunidades, non? Recordo, por exemplo, agora un disparo de Tarsi no minuto 70 ou no minuto 75 e outra acción anterior tamén, e despois sí que sufrimos moito co rush final do Andorra, no que Lautaro penso que bate 2 veces no pau. E non sei se hai incluso outra acción na que bueno, pois libramos polos pelos e nada, puntiño satisfactorio. Para continuar para terminar a miña intervención e continuar o debate, pois o doble cambio que mencionaba Milito, non? Nos dous laterais, tanto esquerdo como dereito, pois sí que é certo que quizás nese contexto do partido, non? No minuto 60, no que o Arenteiro non estaba sufrindo en particular, pois o cambio sí que pode parecer un pouco extraño, pero eu penso que é consecuencia do que levamos falando xa aquí varias semanas, En especial a min sóname de que teño tratado o tema de que tanto Llano como a Jordan pois están acusando o desgaste natural do volume de minutos que levan xogando esta tempada. Llano na primeira parte sí que sufre máis, fanlle un roto aí, penso que é Juanda o que ataca por ese lado. Juanda, sí, creo que sí. Sí, o colombiano é un perigo constante. Pero despois sí que é certo que no momento do cambio pois o Arenteiro estaba moi cómodo no campo. Entón sí que che pode chocar un pouco. Ben é certo que Jordan tiña cartón. Bueno, pois cúbrense as espaldas con eso. Pero despois, digamos, a incorporación vou particularizar en Simón Luca, pois Jordan e Llano están acusando o desgaste da temporada, penso que Luca está acusando a falta de minutos ou a falta de ritmo de competición. Outra vez, estamos falando, eu falo dun xogador que non coñecía antes de que chegase a Clube Deportivo Arenteiro, non sei que perfil de xogador tiña, pero sí que penso que está lento, que está impreciso, quizás na posición de lateral non se lle nota tanto, pero nos primeiros partidos xogaba un pouco máis adiantado, non? Un pouco de interior e tal. Eu sí que notaba aí un pouco que lle faltaba máis o ritmo. Nada, o de Baselga de titular, pois a mí non me pillou particularmente sorpresa, sí que me pillou un pouco máis de sorpresa darlle continuidade a Borja que Jack Diori salise desde o banquillo, pero bueno, máis unha cuestión de gusto personal que outra cousa. En definitiva, punto importante nun campo complicado, penso que Andorra é o segundo mellor local da categoría despois de Unionistas, entón, pois, bueno, hai que darlle valor a eso e nada, sorriunos a sorte, penso que pode ser o resumo dos últimos 10-15 minutos do partido. Sí, sobre todo os últimos 10-15 minutos. Eu, falando sobre ese tema do doble troco, que vai parecer gracioso que o diga, porque despois nas notas sinalo a un dos xogadores, pero creo que o problema dese doble troco é o que tú dis, que o Arenteiro non se estaba sentindo neses momentos agobiado, incluso tiña máis balón, incluso tiña máis chegada que o propio Andorra neses momentos. Entón, por eso me sorprendeu tanto, porque, é dicir, eu non son adestrador ni moito menos, pero creo que se ten ese aspecto de que cando a cousa está tranquila, cando hai un marcador así e cando é unha segunda parte, modificar eso creo que non é conveniente. Mais que nada, explícome un pouco dos factores polos que penso eu que non se debía de haber feito ese doble troco. Primeiro de todo, polas condicións nas que estaba o campo. Creo que estaba sendo un partido moi de disputa, non? Moi de ida e volta tamén. Creo que había moi pouco centrocampismo.
E creo que é moi difícil para dous defensas entrar nese contexto de partido e conectarse o mesmo. E creo que eso lle pasou factura, pero non só a Simón Luca, creo que a Diori tamén, despois na acción de Lautaro nese segundo longueiro, está moi lento, non reacciona coa suficiente rapidez para atallar esa ocasión. Creo que está moi blando, non? Ou un pouco despistado. Entonces, van máis por aí os meus tiros de que non acertes ou que queres facer o cambio porque os teus laterais están cansados e demais. Eu penso, son da opinión de que eso, de que modificar polo menos a mitad da defensa sen un motivo aparente que así cho pida o partido, creo que non foi o acertado desta vez. A partir de aí, bueno, podemos debatir dos xogadores, pero creo que se ya non sufriu nesa primeira parte, creo que Simón Luca sufriu o doble. Non sei se estamos de acordo nesto. Sí. Aparte que Lautaro estuvo bastante inspirado o domingo. Aparte creo que tamén saliu do banquillo, non foi titular, creo que saliu sustituindo o xogador griego. Do Andorra, non me acordo o nome, Alpanis ou algo así. Sí, exactamente. E bueno, eu comentando que ainda non falei do tema penal, eu evidentemente vou respetar a quen crea que é penalti, a quen crea que non é penalti, porque ao final é un tema interpretativo, se é suficiente con ese agarrón tirar a un dianteiro así o chao, e non a calquera dianteiro, estamos falando de Manu Nieto, que se pasa todo o partido aguantando de espaldas, recibindo balóns, descargando, etcétera, sin caer ao suelo. Me parece que é unha acción similar ás moitas que houve durante o partido en medio do campo, pero o que vou un pouco, xa máis aló, dicindo que a min parece o penalti o da semana pasada, é un pouco ese doble rasero donde se ben decía Carlos que para él este non era penalti e do outro día tampouco, pero que a diferencia pois é notoria, non? Se este é un penaltito, pois o do outro día, o mellor si que xa o podes considerar un penaltazo. Vendo que pitas, me refiero. Entonces, o que vou é un pouco o doado ou o difícil. Falaba Caíña, falando con el, non? De que o Arenteiro como que lle costa moito ou ten que facer moita cousa, non? Sobre todo en X partidos para gañalos, non? Que como que ten que facer moitísimo máis co rival. E penso que eso mesmo nos pasa cos arbitraxes, no sentido de que para que nos piten un penalti ten que ser unha cousa clamorosa, que casi o xogador teña que salir en padiola, por así decirlo. Non sei como ves tú, Darío. Que te vexo aí reflexionando. A ver, sí, eu o partido non o pude ver, pero evidentemente sí que hai unha toma no resumen dese penalti. Para mí, ese tipo de penaltis para mí son penalti. É un mítico penalti que nunca se pita nos partidos e nos córners hai un mogollón deles, ou incluso como outro día, que para mí é máis exagerado que este, pero outro día a Pascu, creo que como comentabades agora, pero para mí sí que son penaltis. No, perdón. Pero para mí sí que son penaltis. Tanto ese como o demás, sinceramente. Bueno, non sei se queredes comentar algunha cousiña máis do partido. Eu, a verdade é que sí que é certo que me quedo tamén cos bons momentos de bo fútbol que tuvo o Arenteiro. Hubo momentos que, a pesar de que o campo estaba como estaba, intentaba enlazar pases e crear xogadas. Sí que é certo que tamén comparado con outros partidos, Diego sí que foi moi partícipe do xogo en longo. Sí que é certo que vino bastante errático, sobre todo nesa primeira metade a Diego cos pés, pero bueno, evidentemente é un xogador que non ten moito que demostrar nese aspecto. Hostia, é certo. Ora que dixo de Diego, na acción do gol, o mellor é outra xogada, o mellor soñeino. O balón que recibe Ferreiro é un pase directo de Diego, penso. Un pase en largo. É que non o puide meter en directo, que nese momento fastidióseme o tema. Sigue falando, que te interrumpín, vou no buscar en FFTV porque me sona que é un balón en longo de Diego que controla Ferreiro. É cando crea a xogada. Bueno, falando tamén desa xogada e xa pasando do tema do xogo, que sí que é certo que, bueno, o meu parecer,
creo que sí que enfocou ben nese aspecto Jaldiel, porque o campo non daba para máis, e creo que tendo a Diego aí atrás, tendo xogadores como Enol, como Pascu, que os espacios son bastante bons, creo que era unha boa ferramenta de traballo, unha boa idea de partido, pero bueno, evidentemente xogabas no campo que é moi complicado, non? Que este ano poucos equipos poderon sacar puntos, e creo que por esa parte hai que darlle moito valor ao punto de Club Deportivo Arenteiro. Creo que sí que é certo, como comentábamos, que neses últimos 10-15 minutos puideron nos levar o partido, pero bueno, a sorte que nos faltou quizás en días como da Ponce, días como do Barça, sorriunos un pouquinho neses últimos minutos. Pois, efectivamente, era así a xogada. É un saque de porta de Diego García que controla o primeiro toque Ferreiro baixándoa, fai o cambio este de lado a esquerda a dereita, balón a Pascu e remata a Baselga. Pois mira, aí outras dicen que non estuvera moi afortunado, pero seguramente que nese balón No, puxolle moi ao clave. pé, e o control de Ferreiro é complicado porque é un control ao bote pronto, digamos. El fai contacto co balón xusto cando o balón tamén está a punto de tocar o céspede, pero bueno, non vamos descubrir tampouco a Ferreiro agora. No, de feito, hai un control na primeira parte, un taconazo atrás, espectacular. Que eso é espectacular. Bueno, tamén creo que na acción do gol fanlle falta xusto antes de que vai a dar o pase, e en vez de o millor outro xogador tiraríase o chao, buscando que pitara a falta e fora, non? Pero creo que hai un momento mellor de indecisión no Andorra, pensando que o mellor o Trencilla iba a pitar falta, creo que abriu moi rápido e moi acertado aí para Pascu, que creo que ese medio segundo quizás que dudou a defensa do Andorra foille moi aproveitado por parte do extremo dereito do Arenteiro para meter ese pase en diagonal hacia Baselga. Comentábano de feito en FEF Televisión, e penso que o que baixa un pouco a guardia é o propio infractor, digamos. O resto da defensa sí que non ves na repetición como siguen a xogada de formativa, pero o defensa sí que debe pensar que vai sinalar a falta, e Ferreiro, en cambio, sigue loitando, non se deixa caer, continúa avanzando e habilita a Pascu, e ao final da xogada xa o coñecemos todos. Totalmente. Bueno, non sei se eso, queredes engadir algo máis, pero se non podemos pasar rapidamente a dar as notiñas, Carlos, que che parece? As notiñas, sí, que eu non llas pasei a Darío, estou me dando conta. Bueno, daslle... Vamos improvisando. Exactamente. Non sei se queres comezar comigo ou prefires comezar con Carlos, Darío. Estás muteado, creo, non se che escoita. Perdón. Contigo mesmo, Milito, se queres. Veña, pois dalle. Pois bueno, para min o MVP seremos repetitivos, o que queirades, pero bueno, eu penso que outra vez Ferreiro foi o que deu luz como ese faro que alumbra na noite. En momentos pois complicados aparece o 7 de Baños de Molgas. A verdade que pois é un luxo velo xogar, é un placer telo en Espiñedo, e creo que outra semana máis pois demostra o tipo de xogador que é, e o necesario que é para o Club Deportivo Arenteiro. Para esquecer, pois non me gusta tampouco sinalar a xogadores, ni moito menos, de feito falamos do tema no análise sobre ese doble troco, pero sí que é certo que creo que esa segunda parte, cando entra Simón Luca, non está nada acertado, tanto creo que ofensivamente como defensivamente. Foi moi fácil superado, as veces que foi exixido, non, nesa banda dereita do ataque andorrano ou de esquerda da defensa nosa. E, bueno, simplemente, pois, un día para olvidar, como ben di o apartado das notas, e a pensar no seguinte. No Incordio, para min, Manu Nieto. Manu Nieto é o que saca o penalti, Manu Nieto é o que todo momento trae de cabeza a defensa do Arenteiro. Creo que Mángeles a noite soñou con el, porque a verdade é que lle diu o partido xa non só na acción do penalti, e parece que estáse vendo un Manu Nieto que non se estaba vendo nesa primeira volta, que aínda por riba está facendo goles, e que é un xogador, creo que incluso de outra categoría. E na nota, pois,
iballe dar un pouquiño máis, pero sí que é certo que me coacciona moito o tema do doble troco, que non me gustou, como xa dixen. Creo que é un punto de moito mérito. Creo que huberalle dado quizáis un pouquiño máis, pero bueno, voulle dar un 6,5 a Eol Jardiel, sobre todo pola importancia do punto que ten, sobre todo para cortar esa mala xeira de derrotas e de sumar, aínda que sexa un punto nun campo moi complexo, e que espero que para a seguinte xa poderlle dar mínimo notable ou sobresaliente. E nada, esas son un pouco as miñas notas, rapaces. Moi ben. Pois moi ben. Sí. Pasamos contigo entonces, Carlos. Sí, paseiches aí rápido polo chat. Xa. Bueno, MVP eu de primeiras pois pensaba obviamente na figura de David Ferreiro, pero por cambiar un pouco voulle dar a Marcos Baselga, porque me gusta o perfil de dianteiro, non? Como xa o calificamos aquí, dianteiro un pouco artista, non? Que non necesita estar en contacto co balón para xerar perigo. E outro día un pouco a epítome deso, non? Ao mellor na primeira parte, pois, que seguramente toca o esférico máis veces, pero dache a sensación de que toca o balón 4 veces, unha pa dentro, outra ao largueiro, outra o porteiro abaixo axustada. Espectacular o zaragozano, o olfato goleador que ten, e as cifras eu penso que son magníficas, non? 11 goles, dobles dígitos, un pouco o debe, non? Que era algo que xa sabíamos antes de vir aquí, parece esa fragilidade física, non? Que xa o ten apartado, pois tuvo un mes e medio parado aí en outubro, novembro, despois do hat-trick contra o Nastic, e agora aquí atrás pois tamén estuvo 2 ou 3 partidos parado, pero bueno, a ver se chega forte o tramo final da temporada, se o corpo lle respeta, e sabemos que o olfato sigue vixente, non? Con ese gol, así que moi bo partido de Baselga. Para esquecer, pois xa o dicir... Perdón, Carlos, sí, 11 goles e ainda quedan 9 xornadas. Efectivamente. 11 goles, chegou tarde, perdéndose 6-7 partidos, pois si facemos o cómputo por minutos, pois seguramente, por minutos disputados, seguramente sexa o mellor o artilleiro da categoría. Para esquecer, Llano Simao, especialmente por esa primeira parte, penso que lle fan moito dano, se ben é certo que outro día os extremos do Andorra, pois prácticamente os xogadores de banda do Andorra prácticamente todos fan un partido magnífico e non tuvo que enfrentarse, digamos, con Lautaro, que entrou pouco despois de que Llano marchara. Entón, pois bueno, penso que sufre moito, e despois na segunda parte está mellor, pero na primeira, pois, ese flanco dá a sensación que era un pouco o punto débil. Incordio, pois vou dicir o colombiano Juanda, que me daba a sensación que estaba en todas as partes, non? Si ben é certo que o millor Manu Nieto pois tuvo, digamos, máis repercusión no marcador, pois ao final é un pouco como se di por aquí na nosa zona, non? Que o miño leva a fama e o sila auga, pois Juanda pois facendo moitísimo perigo, chegando desde atrás por banda, disparando, centrando, pois pareceu moi bo partido do banda do extremo colombiano. E Romerito pois non tiña moi claro que nota darlle. O plantexamento do partido, pois eu tampouco penso que sexa moi malo, refiérome, non penso que sexa un partido malo de Clube Deportivo Arenteiro, penso que ten moito mérito ese, digamos, carácter que mostrou o equipo no tramo final da primeira parte, que resulta no gol de Baselga, e aparte temos un par de oportunidades máis, o propio Baselga, non sei se antes ou despois do gol, creo que dispara tamén o Longueiro. Antes do gol, verdad? E despois na segunda parte pois tuvemos aí 10-15 minutos no que o equipo tamén estuvo moi ben, que ao final isto do fútbol xa sabemos todos como é. Se tes esa pizca de sorte, pois o disparo de Tarsi ou outra xogada así aislada, pois o balón vai para dentro, o mellor o partido cambia moito. E sin ir máis lonxe podemos ir ao partido da primeira volta, o 3-0 en Espiñedo, no que marcou Enol os 2 primeiros goles en acción e media, nin en 2 accións, non? Entón, pois, o fútbol é así.
non é mal partido, pero tampouco, digamos, é un partido no que, digamos, pois vamos a sacar moitas conclusións positivas. Entón, Houbo, pois, houbo 4 ou 5 salidas fora da casa moito peores que estas, pero moito, moito moito, peores, moito moito peores, peores. efectivamente. Entón, pois, seguramente en campos a priori máis asequibles que Andorra. Entón, pois, eso Totalmente. penso que hai que darlle mérito, e bueno, pois, a Jardiel doulle un 6, non creo que chegue ao notable, ao final, pero bueno, aprobado sobrado. Non escoitei a rolda de prensa do míster, a verdade, esta semana, non sei se a subiron as redes sociales, Sí, esta subida foi moi cultural. pero bueno, quédome cunha mensaxe que deixou, non sei se a semana pasada ou a 2 na región ou na Voz, penso, que dixo que o Jardiel ten este toque, este deixe filosófico, ao final, non? Notase que é unha persona reflexiva. Por eso, perdona que te puntille, por eso che debe ter moita admiración. Non sei se é admiración ou non, pero Bueno, ou admiración ou simpatía, como lle queiras chamar. sí, que o agradezco, en verdad, pero dicía Jardiel e concluía así, como dixo el, non? Que el dicía que a min gustame os aforismos, pois Jardiel tamén deixa así frases tirando a non a lapidarias, pero sí frases sencillas que transmiten unha mensaxe de forma moi simple, e dicía algo como: o discurso só cho compran cando os resultados acompañan, non? Entón, máis alá de, digamos, da filosofía ou da idea que ter de traballo, pois teñenche que acompañar os resultados. Falaba con Milito antes off the record que este último mes, estas últimas 3 semanas, pois non son as mellores do equipo, tampouco son as peores, xa levamos vivido tramos peores, pero aínda así, a pesar desta semicaraja que estamos tendo, pois vamos ver agora a clasificación en breves, seguimos a 2 puntos de playoff. Claro. Pois, non sei, fala un pouco do igualado da categoría, e ao mesmo tempo de que non nos podemos descuidar dos que veñen por detrás, non? Pero bueno, eu penso que debemos seguir mirando para arriba en vez de para baixo. Polo menos neste próximo mes. Despois xa os resultados mandarán. Non sei se Darío vai dar as notas ou se pincha xa directamente a clasificación, pero é que é unha tolemia. Estás apretando moitísimo aparte, pero moitísimo. É que eu penso que de todos os anos da culta vida da primeira ref, creo que non houve un ano donde posiblemente polo menos un dos postos de descenso vai a sair tan caro. Quizáis hai 4 equipos que, aínda que non estén sentenciados, porque aínda quedan xornadas e quedan puntos, como que semellan que lles está costando puntuar, non? Quizáis a plaza esa, que agora vámoslo ver, vai a Darío, a praza esa do Osasuna B, quen marca ahora mismo o descenso tras o empate en Urriche, creo que é a única quizáis que se pode mover, non, dos do descenso, que bueno, ao mellor digo isto e sálvanse 3 de abaixo, pero bueno, o que vou é eso, non, creo que dende o terceiro hasta Club Atlético Osasuna B hai simplemente 10 puntos, nada máis, 10 puntos, que quedan 9 semanas de competición. Pareceme unha burrada. E se xa falamos do terceiro a do 10º, que hai 6, pois con eso decimos todos, non? Do estado que está esta liga, que calqueira dos que están aí, Lugo, Tarazona, enganchan 2 partidos e podense meter a disfrutar un playoff de ascenso. Nós aí estamos, non? E aparte que a estas alturas o que importa máis alá da clasificación hai que quedarse un pouco máis que as dinámicas, que as rachas que se traen ao que nesta xornada. Por exemplo, 2 equipos gallegos, non. Lugo, penso que dos últimos, indolín outro día, 6 partidos, 5 vitorias ou algo así, pode ser. Sei que fixo 3 de 3 esta última semana. O sea, por aí será. Puente, ainda o vin onte, dos últimos 20 partidos é o mellor equipo da liga. E se só lo contas eso... Os últimos 5 tamén. Desde a chegada digo os últimos 20 porque penso que máis ou menos coincide ca chegada de Pablo López. Entón, joder, o Puente parecía que estaba desahuciado sin exagerar, en xaneiro, xa non che digo en novembro, e mira ahora onde está, a
4 puntos. A dous. No, nós os a dous, non? Digo a 4 puntos de playoff. Está a De mesma distancia playoff, de playoff sí. que do descenso. Que do O Lugo, descenso. pois, tamén apretando. É unha tolemia. Non sei que che parece a ti, Darío. É que é unha auténtica loucura. Pouco de decir e moito de contar. Unha borrada de equipos aí metidos. En tan poucos puntos, se xa o ano pasado estaba apretado, este ano moitísimo máis. Ben decides vos, o 13º está a mesma distancia do playoff que do descenso. Nós estamos unha liga de ciclismo onde, bueno, é unha fricada da hostia, onde somos 10 competidores e este ano, pois a verdade é que está moi igualada a liga, non? E ano pasado xa tamén acabou bastante igualada, entón os 5 primeiros gañan, os 5 últimos perden, non? Entón a eses postos intermedios, o mellor do terceiro, o sétimo, o octavo, chamámoslle la melé, non? Por así decirlo, pois isto mesmo, na clasificación de primeira ref. Hai unha melé que non é nin medio normal, nin medio lóxico, e a verdade que dígolo en serio dos anos que vou seguindo a primeira ref, que levan sendo todos, non me acordo de ver sí que teño visto comprimida, pero non desta maneira. Non sei se algo bo ou algo malo. Mais alá dos intereses de Club Deportivo Orenteiro, a foto grande, digamos, non sei moi ben se fala do nivel... A categoría deis. Sí, eso mesmo. Non a nivel comparar ca antigua segunda B, pero a nivel de, digamos, nivel medios. Sabedes ao que me refiro, máis ou menos, de que non haxa ningún equipo que, por exemplo, esta xornada que é anecdótico, pero que os 10 primeiros ningún fose capaz de gañar, pois, joder. A mí gusta. O mellor eso pode pasar en setembro, non? Cando as posicións ainda non están definidas, pero estamos xa en abril, como a quen di. Eu que creo que este ano está moito máis igualado, digamos, o total de grupos de categoría. O ano pasado, os últimos anos, había 3-4 equipos que destacaban moito sobre o resto e isto facía que os equipos de abaixo puntuasen menos e os do medio igual. Sempre había equipos nas últimas 2-3 plazas que estaban prácticamente desahuciados desde decembro, que casi non puntuaban. Lembro-me o Pontevedra, que sacaron moi poucos puntos ano que descendeu. Este ano, pois, bueno, ben, é certo que aí o Barça Atlético está descolgado, ou incluso a Morevieta, pero estamos falando que están a 7 puntos, 8 puntos, que, bueno, é unha distancia considerable, pero non creo que non é o de outros anos. É que a estas alturas de competición ou unha semana antes todos os equipos deste ano da competición xa fixeran máis puntos que o colista nas 38 xornadas do ano pasado. É que son datos que ven o igualado desta liga, desta competición. E eu falaba fai pouco de quizáis 44, 45 puntos para salvarse, non sei se ao final serán 46 ou 47. Quero dicir, vai estar casi tan caro a esa última plaza de descenso, penso eu, que como meterse en playoff. Igual hai 8 ou 9 puntos de diferencia, quizáis, nada máis. No, menos. Se hai que salvarse, eu vou decir que se hai que salvarse con 47, o mellor o playoff está en 52-53. Vai tú saber. É que é unha locura esta competición. Hoxe en día está emocionantísima, a verdade. Dicía Darío, por exemplo, a Morevieta, eu penso que a Morevieta todavía non dixo a última palabra. Así como a segoviana non me transmite tanto, o a Morevieta eu vexo hai un rush final e un potencial que vexo salir dai abaixo. Mira que non o teñen fácil, pero... A min os que peores sensacións me transmiten son o Barça B e a segoviana tamén. Sí que é certo que a segoviana nos 3 últimos partidos sí que lanzou algunha victoria, algún empate e demais, pero creo que son os dous equipos que peores sensacións me están mostrando. Pero bueno, a verdade é que temos moito que comentar na clasificación, poderíamos botar aquí un bocacho, pero bueno, non sei se vos parece, xa imos pasando a previa do encontro do domingo, así con esta preciosa tabla clasificatoria. Pois veña, pasamos á previa do derbi deste fin de semana. Recordamos, derbi domingo en Espiñedo, derbi Club Deportivo Orenteiro, Celta Fortuna.
la mañana, la sed nunca saciada y que alguien vaya a por metralla. Vamos compañera, que la vida se acaba, pide lo que quieras y vámonos por patas. Como numa nube sigo viajando con ela, nesta volta ao mundo na busca da nova selva. Acosta o momento do encontro con o sol, me derrito como un cubito en tu tubo de ron. Con ojos de serpiente, andando como un mono, voy dando coces a los gallos de mi entorno. De noche soy la fiera que busca compañera. Pois aquí estamos para falar dese derbi que o sorteo dos horarios pois determinou que o horario debería ser o domingo a 7 da tarde. Debe haber aí bolas quentes, como había anteriormente neses sorteos polémicos da Champions. Bolas quentes que casualmente pois deciden todos os derbis ata o momento da temporada, todos os derbis galegos que tuvo o Club Deportivo Arenteiro, domingo 7 da tarde. Como nos gusta ese horario, Benito. Pois sí, é un horario que, bueno, a min particularmente ten que agarrar tantas horas de fin de semana a chegada do encontro, estrésame un pouquiño e fai meter máis nervos do normal, e máis se trata dun derbi como o domingo, pero bueno, é hecho que hai, volvemos ao mismo de outros temas arbitrales e demais, que aquí a opinión do Club Deportivo Arenteiro pouco vai contar. E nada, agardo un partido pois moi disputado, sinceramente. Os dous equipos non chegan en bo momento, si que é certo que o Baracaldo vende vencer en la Sesarre por 0-1, con a victoria de moito mérito que os quita da queima polo momento. Pero bueno, creo que estuve mirando datos, por exemplo, nos últimos 15 partidos, creo que levamos os mesmos puntos colleitados, 18 puntos. Nos últimos 5 creo que a mesma cantidade de puntos. Creo que decir, dinámicas moi paralelas as do Club Deportivo Arenteiro e Celta Fortuna en canto polo menos aos resultados. Xogo xa pois son outros temas. Veñen, como foron tamén a Baracaldo, ali foron con baixas moi sensibles, a de Meixús, a de Gael Alonso e a de Manu Fernández, os últimos dous por expulsión no partido entre semana contra o Lugo, os dous por protestas, por unhas accións polémicas, e os dous tamén sancionados con 2 partidos. Polo tanto, pérdense o partido que se xogou o domingo en Baracaldo e pérdense o do domingo en Espiñedo. Dúas baixas moi sensibles, 2 xogadores máis que titulares para Freddy. Sí que é certo que recuperan polo menos pa hoxe da zaga a Pablo Meixús. Pois bueno, un equipo que este ano estalle costando moito ver porta, non ten a facilidade do ano pasado, onde casi todos os xogadores metían goles e que caíanselle dos bolsillos. Este ano, sin ir máis lonxe, o seu segundo goleador é Fer López, que xogou estes 2 partidos polo parón de seleccións, que baixou o Celta B, con 4 tantos. Entonces, pois, podedes dar un pouco a valoración de como está este ano o gol no equipo celeste. Pero bueno, un equipo moi recoñecible que sempre trata de xogar o mesmo, que o esquema é moi claro e moi difícil de que troquen de alguna maneira. Quizáis un pouco en tema de xogadores sí que poida haber un toco, máis que os obligados polas baixas destes 2 xogadores. Non sei se teñen algún xogador ao mellor aí tamén tocado con molestias, pero bueno, a Freddy non lle treme o pulso como non lle tremía a Giraldez de botar mans dos xuveniles. Creo que xa levan máis de 5 xogadores xuveniles debutados este ano co Celta Fortuna. E bueno, en definitivas contas, un partido onde o Arenteiro necesita a victoria para poder seguir pelexando pola parte nobre da clasificación e para non verse envolto en problemas, que eu penso que non os vai ter ou non os debería de ter. É un Celta Fortuna que ven pois con necesidade de puntuar e creo que vai ser un partido moi aberto. Non sei que opinades vos. Partido coincido no de partido aberto, especialmente os filiais, non? Tenden a ser así un pouco máis correosos.
pero penso que é o rival, así como a semana pasada comentábamos que a visita a Andorra viña nun momento complicado, non? Depois de perder na casa, ter que ir a un campo difícil cun dos mellores locais da categoría, pois a pesar de que as dinámicas son similares, e contradicindo un pouco o que dixen antes, pois penso que é un rival gañable, digamos, e que o Arenteiro, pois, se fai as cousas ben e fai as cousas como saben, debería retornar a senda da vitoria. E penso que é un partido moi, moi importante porque o que ven despois do Celta Fortuna, pois, é un puerto de montaña bastante importante. Entón, para afrontar eso con garantías, hai que, penso que o dixeche agora, hai que gañar, pois, como sea. Non teño moito máis que dicir, non apenas vin o Fortuna esta tempada máis alá do duelo en Baleiros. Xa, a verdad que non está sendo unha tempada moi regular dos de Freddy, certo que renovou moito equipo. Os filiais son así, non? Refiérome dun ano para outro, sí. Especialmente o ano pasado, non? Giraldez acabou esta unha cara moi... Exacto. Está claro que é unha cara moito máis recoñecible dun filial, ou quizáis o temporadón que se marca o ano pasado con esa como se dice, con esa colleita de xogadores ou esa promoción de xogadores, pois é moi difícil de repetir, evidentemente, pero bueno, siguen tendo xogadores de moito nivel, os Jordi Escobar, que bueno, tampouco está sendo titular indiscutible, pero é o Omegol con 9 tantos, os Tincho, etcétera, non? Xa che digo, non vai ser un partido doado porque eu penso que ao final pois o Celta Fortuna evidentemente falase sempre de que os filiales o que tratan é de formar xogadores e demais, pero claro, quedando 9 xornadas, véndote aí presiando polos postos de descenso, é unha presión engadida pos rapaces, evidentemente para o Celta non é o mesmo ter un filial, sobre todo para o Celta, que non que dá tanta oportunidade aos rapaces da canteira, non é o mesmo telo en primeira ref que en segunda ref, entonces non sei como lle afectará esa presión aos rapaces en un campo como Espiñedo, que apreta, que eu estou seguro que o domingo vai estar ateigado, e creo que é no que se debe apoiar o equipo verde, non, Darío? Sí, eu estaba revisando ahora un pouco os datos fora da casa desta temporada do Celta Fortuna. É verdad que non son nada esperanzadores para eles, ben certo que os datos despois das estadísticas no terreo de xogo pois din pouco, pero se non me fallan as contas, de 14 partidos, 3 vitorias, un empate de derrotas da temporada fora da casa. Ainda que unha das 3 vitorias consiguen outro día en la Cesárea. Exactamente. Pero bueno, vamos ser máis generalistas, por así decirlo, non? Sí, ben é certo que dos últimos anos é o ano que menos vin ao Celta Fortuna. Os anos anteriores sí que o seguía, posiblemente sexa un dos anos que máis cambiou, non? Porque vimos que tras ese cambio de idea, digamos, do primeiro equipo, esa vida de Claudio que fixo incorporar a un mogollón de xogadores do filial, pois viu-se obligado incluso a subir a xogadores do juvenil e bueno, un equipo, un filial como sempre xogan, un filial onde durante a tempada teñen moitos altibaixos e que nada, pero sempre como acordo unha frase de Javi Rey do ano pasado, cando despois do partido de Balaídos. Ojo. Hostia, que partido aquel, mi madriña. Que partido. Foi precioso. Roda de prensa, vos dixo aquí no bar da cantina pouco, unha semana despois, nunha entrevista que lle fixéramos, que decía, este tipo de equipos, cando che marcan un, van a polo segundo, cando che marcan dous, van a polo terceiro, e polo cuarto, e polo quinto, e hasta que den. Eso ten os seus pros e as súas contras para eles, pero é unha frase que me gusta moito para definir os filiales, porque son equipos que suelen arriesgar e que se teñen o día, pois poden che facer un tras. Así que penso que o Arenteiro, ben dicía Carlos, penso que o Arenteiro é unha boa oportunidade para rascar os 3 puntos. Se consigue facer o xogo que sabe facer e que lle gusta facer, penso que é unha boa oportunidade, un bo equipo,
para sumar detrás este domingo. Para min é o día X ou o día D ou como lle queirades chamar. Creo que é o partido no que vai marcar un pouco a folla de ruta deste final de tempada. Creo que é unha ocasión única, hai que recordar que aínda quedan 5 partidos na casa, 4 fora, xogamos máis veces na casa, incluso 2 veces seguidas, e creo que ten que ser este partido o de voltar á senda da victoria, polo civil, polo criminal, dame igual de que maneira, decir, tanto xogadores como corpo técnico, como afección, todos os aspectos e estamentos deste clube o domingo teñen que ir a unha, sin importar o rival, sin importar a maneira, o balón ten que entrar na red e facer un goliño máis que o rival, porque creo que é unha ocasión única para chegar a un final de temporada moi bonito, que vai non ser igual, evidentemente, pero que creo que, ademais, pode reforzar un pouco ese punto de Andorra e encarar unha recta final moi bonita. Teño que darvos agora unha pequena mala nova. Como dato, temos 3 xogadores moi importantes apercibidos. Estaba apercibido hasta este momento Tarsi, con 4 amarelas, e dende outro día súmanse Jordan polo seu segundo ciclo con 9 tarxetas amarelas. Cuidado o nome que vou apuntar agora, que é o de David Ferreiro, que veio a súa cuarta tarxeta amarela o fin de semana en Andorra. Tuvo suerte Ferreiro, para min a acción esa era casi naranxa. Laranxa polo menos. Laranxa, Laranxiña. verdad. Deixa o pé, engancha o ben, bueno. Sí, Milito, sí, o de civil ou polo civil ou criminal, vou dicir os 5 partidos seguintes do mes de abril, o primeiro partido Cultural no Reino de León, Puente na casa, Unionistas en Salamanca e despois 2 na casa, pero cuidado, Clube Deportivo Lugo e Zamora. E temos 5 partidos contra 5 equipos que están ou arriba ou que veñen nunha racha moi positiva. Entón, pois, por eso dicíamos, non, que este partido, como non salga un resultado positivo, os chavales non vayan cunha mentalidade positiva, ca certeza, non, de poder sumar bons resultados, vense un mes complicadísimo. É un mes como a canción dos de Clash, Death or Glory, non hai outra. É así, non hai máis. Pero bueno, é boa sinal, non? Que estamos falando así de cotas grandes no mes de abril, non? Mirando para arriba. Entón, pois, bueno, vai ser complicado. Ninguén dixo que fose fácil. Desde o principio xa sabíamos todos, viñamos avisados, pero, claro, o partido contra o Celta ven a casa, pois hai que gañalo. E nós que estamos enfatizando isto, pois seguramente non o estemos sinalando ca intensidade que seguramente Jardiel vai transmitir a mensaxe esta semana. Estamos seguros de que esta mensaxe vai chegar aos xogadores se os xogadores non son conscientes, que me sorprendería moito que non o fosen. Nós temos o corazón a 500 pulsacións ou unha cousa así, e temos a pel erizada en todo momento, e somos, é dicir, estamos... non podemos compararnos, non, nese aspecto cos xogadores. Evidentemente o adestrador pois ten que poñer esa pausa, non? Pero non xa chegados a este punto nin nos acordamos de quen somos nin do que sexa, non? Queremos máis, non? E é un pouco lóxico en ese aspecto, sendo parte desa afección. Dime. A alineación do domingo. Eso iba un pouco. Con todo. Con todo e hasta el final. Ferreiro e se podemos poñer a 12, Ferreiro 11 máis ainda mellor. Sin que se entere o árbitro. Eu penso que vai ser moi similar. Se non hai contratempos, nin baixas de última hora, eu penso que xa non é momento de derrotar, Joder, non? Que pena o de Cuellar, non? Parecía que tiña aí unha... Non sei se está lesionado ou está tocado, non, pero parecía que despois do gol contra o Tarazona, non? Iba a pillar... Sí.
dinámica Sí, e tal, sí. parece que non termina de establecerse Sí. no once. Bueno, o día do Balsa B tamén é importante ese día. Creo que, evidentemente, o mellor aínda non está conxuntado del todo. O que si que agardo é que se lle sigan dando minutos, evidentemente. Ah, O outro día, sí. pois, non puido demostrar, no minuto 90, quizás, non sei, o mellor Jalier considerou que o partido non estaba para el. Pero, bueno, evidentemente, creo que non sei se o porteiro e a defensa te desclara, non sei se o mellor é que non sei como vedes o tema dese posto que o mellor Borja e Diori ahora sí que se están disputando un pouquiño máis, porque como que reafirma, non, con esa segunda titularidade ou esa primeira titularidade tras a sanción de Diori e de Borja. A min gustame máis, gusto personal, Borja penso que suma máis de central que de lateral, ou que está máis seguro Estou de central que de lateral. 100%, 100% de Pero acordo. Diori gustame un pouco máis que Borja. Uh-huh. Pareceme xogadores non dun perfil similar, de feito o Borja é un tipo máis elegante, máis, digamos, Moito máis. recorda un pouco así un perfil un pouco máis, a comparación é odiosa, non? Pero No, iba a tú decir lánzate, lánzate. un pouco así o debutante ca selección este fin de semana, o holandés. Un xogador así alto, un central elegante, con boa salida de balón, mentres que Diori é un central máis intenso, máis clásico, máis ao choque e tal. Pero penso que os dous aportan similar, xa che digo. A única dúda que teño é esa, Borja ou Diori, pero Borja sempre de central, ou polo menos aquí no Arenteiro de central moito mellor. Borja un pouco máis perfil como da selección, que ahora non sei pronunciar moi ben o nome, non quero meter a zoca. E quizáis Diori, como xa dixo alguén ali polo grupo de WhatsApp, cando aterrizou en Espiñedo, un pouco máis perfil Gené, non? Eso se comentou, polo menos. Quer decir... Diori, sí, é certo, é perfil xogador do Getafe en general. Eso sí que non che vou negar. Bueno, entonces, sí, pode ser que haxa unha dúbida aí entre Diori e Borja, a ver que fai Jardiel o domingo, pero creo que a defensa e o porteiro pois non hai máis dúbidas nese aspecto. Penso que no doble pivote tampouco debería de haber dúbidas, penso que xogarán Solar e Talsi, creo que xa non é momento nin de dosificar, nin de experimentar cousas, e máis nun partido en Espiñedo, na casa onde tes que ser o protagonista co balón e tes que levar o peso do partido. E non sei como vedes as medias puntas. Se che digo, eu confíolle a Cuéllar, Eu pouco que lle vin, penso que o fixo ben. O mellor quedome tamén cos seus highlights, non? Pois no resto do partido pois non sumou moito e tampouco sabemos o que pasa nos adestramentos e estou seguro que Nol é o típico que nos adestramentos pois é un perfil que se deixa ata a alma, non? Porque é o que fai no campo. Sí, o alumno aventaxado. Eso mesmo. E por eso está xogando tantos minutos. Difícil, non? Ou sexa, na media punta Ferreiro, independientemente de que está percibido ou non, pois chegada a certo punto, pois o máis probable que deixe a quinta amarilla, así que non é cuestión de especular, hai que ir con todo. Ferreiro e Pascu, e despois o outro lado, pois vou apostar por Enol, non? Antes que Cuéllar. Sí, podería ser unha opción. Eu a verdade que non sei moi ben o que vai facer, pero creo que sí que lle pode dar continuidade o que sacou outro día, dá má sensación, pero bueno, se entra a Cuéllar, pareceríame totalmente correcto, porque, sobre todo, coido que o Celta vai deixar moitos espacios, creo que vai ser un partido similar, ainda que non igual, o da Ponferradina, porque ao final creo que o Celta vai salir cun encaixe no esquema moi parecido con eses tres centrales, aínda que despois haxa matices no xogo, non? Pero creo que Cuéllar podería ser da partida e eu incluso o podría titular. Non sei tú, Darío, como ves? Eu creo que vai depender un pouco da forma na que queira meterlle máis o Celta Fortuna, porque é certo que son xogadores, eu creo, o sea, a dúda que teño aí entre Nol e Cuéllar,
e creo que son xogadores distintos, que che dan cousas totalmente distintas, e creo que vai depender un pouco da forma na que plantexe o noso ben querido Raúl Jardiel o partido. Dito iso, penso que vai ser en el da partida. Pode ser. Pero Podería bueno. ser tamén. Aí a dúbida. E despois, bueno, Ferreiro, evidentemente, pois sin duda dicir alguna. nada máis. E E despois, arriba como que claro, como di Antoñito Ruiz en Cope, e arriba para el gol, E arriba para el gol, eu penso Marco que Baserga, Basela. evidentemente. Eu penso que coido que as rachas de Baserga foron así, non? Racha mala, mete o primeiro gol, ven unha xeira boa, entón agardemos que se trate dunha xeira de Marcos de 3-4 partidos idos anotando. É como os artistas, non? Depende da inspiración do día. Vai por rachas realmente, Basela. Entón, pois, hai que seguir dando oportunidades e outro día se marcha Andorra cun hat-trick, pois non podía sorprender, verdad? Non, tal cual. Bueno, pois para acabar, pois podemos dar a porriña e o resultado, non? Que vos Veña, parece? Milito, Dalle. de primeiro. No, eu vou de último. Mira, antes da porra, estaba mirando agora as cifras de Baserga para ver se realmente o das rachas é unha percepción nosa ou é algo que ocorre. Pois os dous primeiros goles da temporada no Toralín e contra a Segoviana son en xornadas consecutivas. Hat-trick contra o Nasti, que se lesiona, despois non pode xogar. Despois marca o terceiro contra o Andorra e marca en Segovia a semana seguinte. E despois esta racha de 3 partidos Tarazona, Baracaldo no Johan Cruyff. Entón, pois, se continúa o patrón, Baserga mollará o domingo contra o Celta B. Bueno, igual hai que ir a algunha casa de apostas destas que non vamos dicir o nome, porque evidentemente non promocionamos aquí ninguna casa de apostas, pero igual había que lle botar un euriño, non? O gol de Baserga. Cuidado exclusivo en estadístico que acabamos de dar aquí. Isto non o fai nin Despois, Pedro González, o estadístico oficial de Primeira Federación. Non digades que co Bar La Cantina non gañades cartos. Será porque non queredes. Pois vou eu ca porra logo. Vou dicir Dalle. Vou dicir 2-0 con doblete de Baselga, veña, para defender esta racha. 1-0. Eu penso que vai ser un partido aberto de goles e vou dicir un 3-1. Ficamos os tres. Sí, señor. Sí, é que é o partido. En definitiva, para min é o partido que tes que gañar, sí ou sí. Despois desta mala xeira, volver a casa. Concordo contigo no aspecto de que digas de que nos ven nun bon momento, ainda que nós non estemos nese bon momento. Así que nada, agardar recordarvos, domingo, 7 da tarde, en Espiñedo, Arenteiro, Celta Fortuna, Darío. Exactamente, pues nada, ímonos entonces rápidamente a esta última parte del programa, esta sección novas. Xa rematou o verán, xa teño frío. Estamos en agosto e quero pasarme esta noite contigo. Sin frío, non me importa que non estés. Este frío provócame estrés. Por min quedamos ás 3. Por favor, cho pido. Quero quedarme esta noite contigo, baby. Quero quedarme esta noite contigo. Quéntame, babe. Candela, dame candela. Estamos no verán e fai un frío que congela. Candela, dame candela. Pois aquí estamos, última parte do programa, como sempre, sección novas. A ver, que nos tens que contar, Milito, que aconteceu nesas outras categorías do Club Deportivo Arenteiro? Pois nada, vou comezar, evidentemente, xa sabedes que sempre comentamos os resultados e os partidos dos outros equipos seniors do clube. Neste caso, vamos comezar coas féminas, co Arenteiro femenino que xogaba este fin de semana, partido
moi importante, derbi contra o Rosalía, e que, por desgracia, foi unha mágoa. Eu non pude máis acercar o partido porque puxeron un horario, a verdade, que un pouquiño complexo para min, tiña comida o domingo, non puiden acercarme a Uceira, eu hubiérame gustado ir. Bueno, pois nada, decir que perderon por 1-3 as nosas rapazas, que aínda así se manteñen na parte noble da clasificación. Achégase a esa parte noble o Rosalía, que se coloca sexto con esa victoria, con 38 puntos, e Alenteiro e Valadares siguen con 49 nesa cuarta e quinta posición respectivamente, e cun partido menos cos tres primeiros clasificados, San Roque e Casablanca 55, Antas 54 e Atlético Vilalonga tamén con 54 puntos. Hai que decir que nesta xornada pois houbo o partido entre o Valadares e o Antas, non? Equipos que estaban na parte alta, e onde o Antas pois conseguiu a victoria por 1-3, e marca aí un pouquiño a brecha de 5 puntos cos postos nobles da categoría. Entonces, bueno, quedan poucas xornadas, as esperanzas están intactas, 5 partidos pos 3 primeiros e 6 pos Alenteiro e o Valadares, e todo por decidir, porque hai enfrentamentos directos, e aínda todo pode pasar, así que moito ánimo as rapazas, que a semana que ven visitarán o Campo do Touro, vale? Equipo sétimo clasificado, 45 puntos, non vai ser un partido doado, pero agardemos que as nosas pois se veñan cos 3 puntiños. E iso por parte das rapazas. Non sei se queredes comentar algo aquí neste bloque. No, pois iso, que a Liga siga aí, non? Pa quen a queira. Está todo moi igualado e desde aquí por desexarlle o millor de aquí ao tramo final as nosas, tanto as nosas como o filial, non? Focalizando un pouco máis nos equipos senior. Sí. Perdón, que se me foi aquí unha cousiña, perdón. Pois sí, toda a razón. E nada, pasamos co Alenteiro B. Alenteiro B que disputaba en Vigo, non? Contra o Goián. Bueno, creo que é zona de Gondomar ou por aí, non? Ou, se non me equivoco, non, Darío? Que ti controlas máis de parroquias desa zona. Bueno, pois partido Tomiño, contra o... Sí, Tomiño, non? Pois por aí, máis ou menos. É oriundo da zona, o Darío, xa. Pouco menos. Entonces, bueno, xogaban contra o Goián, que era o equipo que lles predecedía na clasificación, a 3 puntos, e, bueno, pois empate a 0, non? Non se puido conseguir a victoria, que houbera sido un bo golpe aí para empatar con Goián, incluso a chegarse a Milagrosa e do Mallo. Siga habendo opcións, cada vez quedan menos xornadas, faltan concretamente para os verdes 8 partidos, a salvación a 4 puntos non é imposible, pero bueno, está a cousa complexa, así que ánimo rapaces, ánimo ao ese novo míster, a Óscar Sabucedo, e o Gallá pois nos poidan dar alegrías daqui a final de ano, e que poidamos dar aquí a noticia da súa salvación. Esta semana, pois, partido moi importante contra outro rival directo na casa, contra a UD Santa Mariña, 14ª clasificada, con 25 puntos, que foi o único dos equipos de aí abaixo que conseguiu a victoria esta xornada, e partido, pois, fundamental, cruce directo contra un rival directo, e agardar que os de Óscar pois consigan os 3 puntos. Hai que revertir esa situación. Moi complicado, como xa falábamos a semana pasada ou hai 2 semanas, pero ainda hai tempo. É moi importante, sería manter aí o equipo en primeira regional, a verdade. Hai bastante diferencia. Obviamente, eu penso que estando o equipo en primeira federación, o ideal sería telo como mínimo en preferente, e sei que as cousas tampouco cambian de a noite para mañá, e estas cousas teñen que ser complicadas, non estou, digamos,
facendo sang por facer, reconozco que Moito isto menos. é difícil, pero pero baixar a segunda sería un golpe duro, aínda que todos sabemos como foi, digamos, o ascenso, entre comillas, Claro, a primeira. Pero, bueno, si tes esa oportunidade, non? Que, bueno, unha oportunidade, ao mellor o antigo Mr. Mark, co equipo feito para a segunda regional, pois ao mellor non é tanto como unha oportunidade, non? Pero estas cousas hai que intentar aproveitalas na medida do posible, lo digamos. posible. Sí, o galla que se poida conseguir a salvación porque sería moi importante para o clube en sí, ¿no? En xeral. E nada máis, ata aquí un pouco o que foi o fin de semana deportivo, non puidemos cantar ningunha victoria, pero bueno, esperemos que chegue este fin de semana e poder facer un pleno que fai xa moito tempo que non se dá. E non sei se se daría en todo o ano, eu penso, coido que sí, pero bueno, teremos Algún fin de semana seguramente sí. O que sí é que o tempo pasa rapidísimo. Estaba mirando, a última victoria do Arenteiro xa foi fai máis dun mes. Ese divertidísimo partido no Johan Cruyff foi a golpe de 23 de febreiro. se di pronto. Casi parece que foi onte, non? Eu acórdome máis, sin exagerar, dese partido que do seguinte, do partido do Sestao, do Real Unión, ou estes partidos, para mí casi non me acordo absolutamente nada, en cambio do 2-3 en Barcelona, Como para non teño moi acordarse, presente. como para non lembrarse. Está claro que sí. Así que nada, agardemos que o lunes poidamos voltar en horario normal e cunha victoria que creo que a merecemos, sobre todo que aínda que non está sendo unha xeira boa de resultados, creo que o equipo está loitando, está intentando, por momentos, evidentemente, do fútbol non se vive de méritos, pero creo que a clasificación, sobre todo nestes últimos 5 partidos, non lle dá o valor do que o equipo ben merece, e creo que acabar o mes de marzo, cunha victoria encaras de outra maneira ese abril e esa visita tan complexa ao campo da Cultural. Así que pola miña parte, pois todo dito, non sei se queres comentar algo máis, se non te deixo, Darío, que despidas o programa. Pois non sei, Carlos, pola miña parte nada máis, agradecer a todo o mundo que estuvo aquí, martes, as horas 10:00 da noite, e a xente que, sobre todo, que nos escoita tamén en diferido, en formato podcast. Nada, non sei, Carlos, se tens algo máis que comentar, se non pechamos o bar. Pois que a xente se anime a ir o domingo ás 7 da tarde, Espiñedo, que hai que apoiar e hai que estar aí, e esas cousas nótanse moito no campo. Así que veña, a encher o templo. Pues, olha que dixeches isto, un apunte moi rapidiño, deixando como un pequeno recado para a directiva. Creo que nos quedan 5 partidos en Espiñedo e creo que era bo momento de poder facer algún tipo de promoción, algún tipo de chamamento ao público. Non sei de que maneira, non sei de que forma, eso deixo volo a vos, por así decirlo, pero creo que Espiñedo tense que atigar estas últimas 5 xornadas. Pois sí, a verdade é que sí. Pois nada, vémonos o domingo 7 da tarde en Espiñedo e vémonos o lunes que ven, vémonos aquí no Bar da Cantina 20:45 e como sempre, Milito, Na cantina. gracias. Chao.